única resposta posible ante esta crise. E decíavos, e cales son as claves desta crise? Pois, vou vola resumir, en moi poucos enunciados, casi lacónicos. Para empezar, Estado español, retomando o que decía, pero agora esquematizando a miña diagnose. O Estado español, o deseño feito durante a transición e plasmado da Constitución española, que xa quixera, insisto, xa quixera eu que esa Constitución estivese vixente no senso de que se estivese aplicando, que se estivese respeitando, o modelo do Estado Social de Dereito, ao que me refería, está subvertido nos valores que o definen e convertido por obra do poder político no que un pensador bretón francés, profesor tamén en universidades americanas, nun libro espléndido de hai uns 8 anos, denominou Estado Penal. Pasouse do Estado Social ao Estado Penal, do Estado Providencia, do Benestar, ao Estado Penitencia. O modelo economía social de mercado está suplantado hoxe dunha maneira absolutamente agravada nos últimos 2 anos e nos últimos 6 ou 8 meses con un salto brutal cara a agravación ainda maior, está suplantado polo darwinismo social legalizado ao servicio da omnipotens lex de iso que chaman os mercados e que sabemos que os mercados son realidades virtuales ou son artefactos de regulación, pero non son autómatas, nin son robots. Os mercados están dirixidos por xente que é a que toma decisións. O señor que acaba de enfrentarse agora no goberno grego ás pasadas eleccións é que vai manter esa idea, xa non está, xa hai un presidente do goberno para este período provisorio hasta que xa se non a segunda volta, senón a segunda convocatoria das eleccións, porque non había formación de maiorías posibles no goberno grego. Ese individuo estivo ao servicio de Goldman Sachs, que era un deses grandes factotos causantes do reventón aquel da caída de Lehman Brothers e todas aquelas historias en Wall Street. Pero que ademais foi o que lle deu dende aí e do Banco Central Europeo vía a todas as barbaridades que fixo o goberno de Karamanlis cando empezou a resultar aquilo que logo se descubriu de que había unha doble contabilidade pública e que a auténtica non tiña nada que ver coa falsificada. Pois este tío estaba aí, póñelo. Bueno, a consecuencia, calé, é moi simple. A consecuencia é que son eses poderes os que están subvertindo completamente o modelo, no caso español, da Constitución da Economía Social de Mercado. Pero, en terceiro lugar, está en crise o modelo do Estado das Autonomías. E non está en crise porque haxa buratos tamén financeiros nas autonomías, que sí que os hai. Pero xa vedes o que está saindo a relucir, que os buratos máis grandes están entre as autonomías gobernadas dende hai non sei cantos lustros, polos mesmos que acusaban as autonomías de ser a causa do problema: Castilla, León, Madrid, Esperanza Aguirre, a Valencia do famoso Camps. Non é iso o problema. Iso é un problema, de corrupción. Pero está en crise o Estado das Autonomías porque está esgotado. Nuns casos por saturación ou por colapso, que son os casos de Euskadi e Cataluña, porque se convertiu nun corsé que xa non é abondo, non deixa marxe abondo para funcionar eses povos con esa vitalidade e con esas capacidades de autoxestión que demostraron. En outro caso, que o galego está esgotado por inanición, porque a autonomía galega, que é do mesmo rango que a vasca e a catalana,
ainda que ese rango constitucional que diferenciaba estas tres das nacionales históricas das demais, como sabedes, a partir dos anos 80, co propio a doutrina de Alfonsito Guerra, el canijo de Café para Todos, fonse equiparando as autonomías que eran simplemente por de carácter regional ou pluriprovinciais, uniprovinciais, as históricas. Bueno, no noso caso, a diferencia de Euskadi e Cataluña, a autonomía galega sempre estivo mayoritariamente, as institucións ocupadas por delegacións en Galicia, ou como querías chamalo, de forzas de ámbito estatal, e non por forzas autóctonas. E eu non son chovinista. A min non me vai. Pode, eu son galego, a miña nación e non sei que, non é esa cuestión. A cuestión é moi simple. Era o que eu decía no Parlamento moitas veces. E o que eu vivín, que lle ocurría, por exemplo, a un presidente de goberno galego, que era unha persona honesta, e unha persona que pretendía e que tiña, que era Fernando González Laxe, que durou 2 anos. Que cada vez que había conflito entre o que interesaba para a cidadanía galega e, polo tanto, para o ámbito de acción da autonomía e as razóns de Estado e a estrategia de Estado a nivel de poder central, o dilema era moi simple para él. Si eu actúo como presidente dos galegos e das galegas, como presidente da Xunta de Galicia, e entro en conflito, provoca unha crise a nivel do partido do que formo parte e unha crise co goberno central. Recordades aquela historia da transferencia da sanidade? Da creación dos Sergas que non logrou que se crease? Era un caso. A cuestión das condicións do sector pesqueiro galego no ingreso no mercado común europeo, na Comunidade Económica Europea? E da conserva do sector conserveiro, as condicións de ingreso da agricultura, da gandería sobre todo, etc. etc. Por lo tanto, ou facía así e a consecuencia crise, ou baixaba a cabeza, acababa asumindo, aceptando, pregándose as condicións de Madrid e perdía credibilidade como presidente dos poderes autonómicos galegos. Esa situación deuse constantemente cando non foi simplemente que os que viñan aquí estaban para ser correa de transmisión das estrategias que se deseñaban a nivel de Estado. Na última fase, faise absolutamente evidente, co actual presidente da Xunta de Galicia, onde realmente eu chamolle a ese goberno, digo que é a primeira vez que non hai un goberno autónomo, ni siquiera que garde as formas, que simplemente unha brigada de demolicións, de limpeza étnica e de ecocidio. Por que? Porque do que se trata é borrar do mapa a nosa existencia, ¿no? Incluso a nosa identidade como povo. Porque é moi fácil. Unha vez que ti consigues que as personas non saiban quen son, son moito máis fáciles de convertir en servos. E iso é a función e o objetivo primordial. Por lo tanto, o modelo do Estado das autonomías no que atinxe as realidades que somos, según a Constitución Nacional e Históricas, por lo tanto, que somos povos con cultura propia, con idioma propio, con historia propia, etc., etc., que podemos perfectamente encaixar dentro do ámbito do Estado Nacional do Estado Español, pero sempre con as fórmulas que respeten a nosa identidade, que exercitemos a nosa soberanía, como sería, evidentemente, un deseño constitucional federal, que era o que reclamaba o nacionalismo galego nos anos 70, as bases constitucionais para a participación da nación galega no Pacto Federal non era para facerse independente, de acordo? Ou é así, ou senón, non se corresponde coa realidade. E, finalmente, está en crise o modelo de artellamento español coa Unión Europea. Por qué? Porque está en crise a propia Unión Europea. A consecuencia é que estamos ao final dun ciclo histórico, unha fase de transición, a tres niveis. A nivel do sistema mundo, a crise da que estamos falando, a etapa actual da crise, a conversión desa crise nunha recesión e en Europa nunha grande depresión, que é o que está acontecendo, aínda que non lle fagan caso a premios Nobel que non son nada extremistas, nin marxistas, nin trotskistas, como
Paul Krugman, como Joseph Stiglitz, que foi director do Banco Mundial, que son simplemente xente asisada, reformista, que dice, isto non pode ser, así non se vai, o único que face é agravar a cuestión. Bueno, pois estamos nunha fase de a crise de hexemonía, que remata un ciclo histórico e que está actuando como crise de hexemonía e como caos sistémico en todos os espacios. Todo acontecendo nos países árabes, o que está acontecendo no Oriente Medio, etcétera, etcétera, son perfectamente mostras de que estamos non unha situación do que se chama caos sistémico, que é a fase final dunha crise de hexemonía. Da hexemonía estadounidense, aínda que ese enorme dinosaurio, por moito que esteña nunha crise moribundo, os coletazos poden facer destragos impresionantes. Non? Estamos ao final dun ciclo histórico tamén na construcción europea, porque a Unión Europea actual está nunca lexón de salse podes. Ou se remuda primeiro aos criterios de política económica, social e cívica da actual Unión Europea, ou senón isto reventa ou extínguese. O euro ten os días contados como non cambien de política monetaria, como non cambien de concepción do que é a política fiscal, porque é unha barbaridade, por arriba da barbaridade da política monetaria, no sentido de que, con todo o que vos contei, de que os bancos de Estado non poden financiar os Estados, que o Banco Central Europeo non pode financiar a través da Unión Europea os Estados membros ou a propia Unión Europea. Por riba deso, resulta que, claro, a consecuencia é que o Estado español, se non estuvese no euro, se estuvese nunha zona monetaria europea, pero coa súa propia moeda peseta, podía defenderse devaluando. Devalúa a moeda e automáticamente xa se sabe que o efecto é que se abaratan nos mercados exteriores o que ti produces e exportas e encareces o mercado interior o que ti non produces e importas. Co cual a balanza empeza a millorar e entón empezas a ter ingresos de fora. De acordo? Non podes devaluar. Pero en cambio sí que non hai un sistema fiscal europeo con unha política fiscal, unha política tributaria e política orzamentaria que tamén se fa a cargo da cousa, de maneira que a nivel de Bruselas, para entendernos, manexan a política monetaria, a moeda, cunha moeda única, que é un corsé, e en cambio non manexan a política fiscal. E eu teño explicado, incluso xa antes de que isto acontecese, con un exemplo moi gráfico, unha metáfora moi gráfica, un auto ten dous pedales fundamentais, un é o acelerador e outro o freo. Ora, ti imagínate que ti te dan un auto no que manexas o acelerador, pero ti non manexas o freo. Por non dicir un auto no que ti podes manexar o acelerador, pero non podes manexar o acelerador que te manexan dende fora. Pois eso é o que significa que un Estado membro non poda manexar a política monetaria propia, polo menos, no que lle atinxe, e que, en cambio, só poda manexar a política fiscal e viceversa. É ese disparate así de simple. O grave é que os parece que os grandes gurús da economía do establishment consideran que isto o feten no Fondo Monetario, no Banco Central Europeo, na Comisión Europea, etc. etc. Todos eses organismos que, por lo visto, sei que foron elixidos todos por sufragio universal. Os dirigentes do Fondo Monetario Internacional foron elixidos por sufragio universal por todo o planeta. Os membros da Comisión Europea, empezando polo Durao Barroso ese, lembrades do Durao Barroso na época das Azores, do trío das Azores, que bien, por servicios prestados, meteron aí, na invasión de Irak, cando fora a invasión de Irak, con Aznar, Tony Blair, que logo convertido en Tony Blair, e finalmente en Tony Blady, e con naturalmente co autobús. Bueno, sei que tamén foi elegido, todos, por sua universidade. E, naturalmente, o Banco Central Europeo tamén, son designados polos poderes financieros. Por lo tanto, esa situación ao que conduce é que está a Unión Europea con un deseño que está todo potos patas arriba, como dí Galeano, Eduardo Galeano, esa expresión de está o mundo patas arriba, está a Unión Europea patas arriba, e a construcción da Unión Europea está feita patas arriba. Está completamente ao revés. E por eso non nos pode funcionar. E estamos nunha situación que, xa digo, ou se reconduce eso, veremos que pasa en Grecia,
pode empezar a abrir unha portiña por aí. Veremos que capacidade ten de manobra o novo presidente da República Francesa. Veremos nas próximas eleccións en Francia que pasa coa esquerda que lle deu o voto na segunda volta para as presidenciais, se aí hai un, tamén unha especie de proxecto común razonable e se consigue cambiar as cousas, pero aínda que se consigan cambiar as cousas non se resolve o problema. O problema só se resolve se realmente hai un proceso de reformulación do proceso de artellamento europeo a nivel político, os criterios básicos que son os criterios da Europa dos cidadáns, Europa dos povos e Europa social, que non están rifados con que sexe unha Europa próspera economicamente e que teña unha economía que sea capaz de un modelo productivo razonable e eficiente, sempre que se cambie tamén o modelo productivo a nivel mundial de maneira que sexa sustentable. Pero esa é unha temática, non me corresponde entrar. E, polo tanto, a consecuencia de todo eso é que se engadimos que dentro do ámbito do Estado español tamén estamos ao final dun ciclo histórico, entón xa temos tres dimensións na que estamos ao final dun ciclo histórico. E estamos ao final dun ciclo histórico, dun ciclo político na historia. E o ciclo aberto coa transición a que me referí ao comezo da miña charla. Os que vivimos aquelo sabemos que, bueno, pódese argumentar que era a única vía posible, que calquer outra fórmula de transición máis drástica de crea democrática podría ter ensanguentado a península. Bueno, península non, porque Portugal fixe unha revolución sin unha pinga de sangue e sin disparar un tiro. Pero bueno, polo menos el Tiberia xa sabemos que é talante diferente. Pode ser. Pero o que non se pode é que daquela dixesen que a medida que avanzase o proceso, que se consolidase a democracia, que empezase unha cultura democrática, que se podría ir avanzando nese momento a Constitución e que fose exactamente ao revés, que hoxe esteñamos máis atrás do que estábamos en 1978. Por lo tanto, ese final de ciclo, a min recórdame, nesta segunda restauración borbónica, unha situación análoga á que se atopaba a primeira restauración borbónica nos anos 20 do século XX. E non ten outra saída que unha reformulación a fondo, unha segunda creva democrática. E unha segunda creda democrática orientada por principios republicanos dunha vez. Principios republicanos que son principios de valores republicanos antes que unha construcción xurídico-política republicana. Eu levo insistido nesto arreo nos últimos anos. A república é unha cultura, son uns valores, son unha maneira de entender a convivencia entre os cidadáns. Son os principios básicos onde a solidaridade, a fraternidade, a igualdade, etc., etc. Son a República, decía, ainda recordaba ainda hai pouco António Domènech, un dos fundadores da revista Sin Permiso, catedrático en Cataluña, un bello amigo, decía, hai que ter en conta que a cultura republicana, os principios republicanos, a República, entendida como tal dende os tempos dos ilustrados escoceses e británicos do século XVII e XVIII, de Adam Smith, do que tanto se ten falado, como pai da economía liberal, do mercado, etc., etc., é a sociedade onde ningún cidadán domina a outro. Ese é o principio clave. Bueno, pois, ten que ser con postulados de cultura republicana e ir cara unha remuda a fondo. E, naturalmente, nese contexto, está esgotado o ciclo de autonomía galega. Na última ocasión en que por parte do nacionalismo se fixo o intento de reformar o estatuto para adiante, eu decíalles facede, incluso colaborei no deseño, pero decíalles dúas cousas. En primeiro lugar, eu coido que están a marearnos a perdiz. Están a marearnos a perdiz, eso está votado. Xa acontecera o do caso Plan Ibarretxe, mal chamado así, da reforma do Estatuto Vasco. Xa estaba nas pedras a reforma do Estatuto Catalán. Eu creo que o que pasa é que están a marearnos porque
Do que se trata é de que todas as autonomías empecen a pedir reforma de estatuto, co cual outra vez o café para todos de outra maneira. E que, en definitiva, ademais, en segundo lugar, non é xa tempo de reformar os estatutos. É tempo de ir plantexar unha reforma da Constitución a fondo, para poñela ao día. Porque, entre outras cousas, todos os cidadáns españoles menores en este momento de 40 e tantos anos, de casi 50, non tiñan edade para pronunciarse sí ou non a Constitución de 1978. Entón resulta que se está mantendo o principio de que a Constitución non se pode tocar, que non se pode tocar, que a cousa do estatuto non se pode tocar, non se pode reformar. Oiga, usted, pero usted sabe o que pensa toda a cidadanía que ten hoxe menos de 50 anos? De que, por tanto, se agora ten 50 anos, pois tiña 20 anos no 82. E se tiña 20 anos no 82, 78 tiña 18, xusto. A de menos non puido votar. Esa non conta. Esa é a maneira en que todo o proceso de evolución, de consolidación da democracia, de avance, de cultura democrática, permitiría resolver as cousas que non se considerou posible resolver na fase da transición, co exército como estaba, coa ameaza dos sables, co 23F en Riba, etc., etc., coa Iglesia Católica, bueno, a xerarquía católica, pois está pior. Polo tanto, ese réxime está acabado. E o sistema e está en proceso de descomposición. O que está pasando con magistratura, con poder judicial independente. O esperpento do caso do presidente do Tribunal Supremo. Pero vamos, é que iso non se concibe. Parece unha alcaldada. Perdón para os alcaldes. Pero unha alcaldada. Esas cousas que un dice, non, en Francia iso non pode ser. E non son a perfección, é un país con moitas cosas. Non pode ser inimaginable. Inimaginable, porque o día seguinte é que non é que ocorran a cantazos, é que non pode saudar a ninguén pola rúa. Hai cousas elementais que non poden ser. Isto que está en proceso de descomposición. E unha das pezas que está en proceso de descomposición son as fórmulas de partidos políticos dos diseños existentes. En parte polo diseño e en parte pola evolución perversa que tuvieron os aparatos dos partidos. Os partidos convertidos en aparatos, os partidos son pontes entre a cidadanía, entre a sociedade civil e o que gran se chama a sociedade política, a instancia política, as institucións políticas. Son as pontes, mediante as quais os cidadáns participamos na política. Os cidadáns temos unha vida que non é unha vida política, no sentido propio. Somos animais políticos, ten unha vida de moitos componentes, a relación familiar, a relación de amistade, o traballo, etc., etc. A cultura, temos unha vida na sociedade civil. Para participar na política están as forzas que proxectan a nosa visión da realidade, os nosos intereses específicos, e son os partidos. De acordo? E participase mediante afiliación a partidos, e logo, se non, e ademais, ou ademais, ou se non, mediante darlles o apoio para elegir representantes electos con programas e formulacións determinadas. Son pontes. No momento en que o aparato do poder se foi desviando cada vez máis das necesidades da sociedade civil, da maioría social, esas pontes empezaron a romper. Os partidos ou regresaban ás fontes dos cidadáns e decían hai que reformular e temos que dar a cara, especialmente os partidos democráticos, de verdad, e os partidos de esquerda, ou facían eso, ou senón serían arrastrados, convertidos en aparatos, e cada vez ocorreu máis, e isto é o que está acontecendo. E iso dá lugar a que sexa necesario repensar e reformular eses instrumentos, e empezando por reformularlo dende abaixo. Acabo. É a razón pola que eu, nos últimos tempos, eu digo aos meus compañeros, eu non son un home de partido. Eu fui un home de partido. Fui un dos fundadores do Partido Socialista Galego na clandestinidade, no ano 63, nada menos. Fui un secretario xeral que ni siquiera se chamaba secretario xeral, porque éramos tan demócratas
que había o secretariado político colexiado. Non, o secretario xeral era colexiada e eu o secretario político. Deca o 77, dende o 68, porque antes fora Paco del Río, na primeira fase. Un home partido. Pero un home partido na época en que os partidos estaban precisamente para facer o que estou dicindo. Porque había que ver as brechas, porque había que ver as canes, porque había que checar, porque había que lograr que a ciudadanía tuvese formas de expresión, de combate frente a algo que era intragable, que era opresivo, que era antidemocrático. Bueno, pois pues, eu chego a conclusión de que o aparato existente no Estado é antidemocrático, perdón. Non é fascista. Non hai un Franco. Non hai unha... A falange sigue existindo, porque non está legalizado, polo visto. Son singularidades celtibéricas. Pero vamos, non hai movimento nacional, sindicato vertical, todas as cousas, outras cousas, xa, cada vez máis parecidas. Entón, o que sí, eu son disciplinado e asumo, cando hai un colectivo, como o caso noso do Encontro do Mandiño, que chegamos a ver que tiñamos unha serie de ideas, sobre todo de regeneración ética da política dentro do nacionalismo, de intentar que o BNG comprendese, de dialogar, de non sei que, e pasou o que pasou, isto final, e eu, bueno, pues, imos contribuir a xestación de algo que sexa novo, e que non sexa unha nova marca e un novo aparato, pero bello. O estilo bello, non, ten que ser algo novo. E o que ten de novedade o proceso, no que nos estamos, no que estamos estimulando, é fundamentalmente eso, arrancar non da democracia representativa, non decir aos cidadáns que aí vos vai esta oferta, votade, apoiade, elixide representantes, sino na democracia participativa, sede vos mesmos, na medida das vosas posibilidades, protagonistas activos da construción de algo novo. Aberto. Aquilo de Castelao. Non poñades chatas a obra mentre non esteña rematada. Hai sitio para todos. Que só resulten excluídos aqueles que cheguen á conclusión de que ese deseño amplio que se está facendo, pois que non encaixa. Por un lado ou por outro. E ben, as portas están para entrar e as portas están para sair. Non sendo nas cadeas, nos penales, nas penitenciarías. Claro. E entro neso, eu exerzo de predicador de bello gaiteiro polas romerías ou como aquel don Jorgito en inglés, George Brown, que escribiu o libro precioso de la Biblia en España, que por Galiza foi moi coñecido, pero que non vendía unha Biblia nin pa Dios. Ainda que a Biblia en España incluso sabedes ben que serviu como punto de arranque da novela de Manolo Rivas de Os libros arden mal, ¿no? Así que a isto viñen e eu exhorto-vos a que pensedes seriamente a situación que hai, que a alternativa que ten que servir para o mundo labrego que está en proceso de extinción, e ademais non o declararon especie protexida, a diferencia o mellor de un canguro ou cousas por o estilo, do mundo da Galiza mariñeira, que análogamente está no mesmo, do mundo das clases traballadoras, a terceirización, a precarización e agora, bueno, a conversión prácticamente en servos, do mundo do empresariado, cunha enorme concentración por arriba e desposesión. Cando escribira o atraso, recordo que tomara a idea un esquema que era de analistas do que xa fora daqui se chamaba o colonialismo interior, que dicía o bloqueo de desposesión das burguesías regionais, decían eles, ¿no? E o fenómeno que empezaba a darse, o que estaba pasando co Grupo Barrio, o que estaba pasando... Oxe, que...
¿verdad? Fenosa xa non é, o Banco Pastor xa non ten, as caixas de aforros acabaron con elas. Entón, por arriba, unha concentración e unha atomización para baixo. A proliferación dos autónomos, o proceso que se chama de proletarización do pequeno empresariado das clases medias, proletarización no sentido de convertirlos en xente que carece da capacidade de xenerar os propios recursos para manter un nivel de vida mínimamente digno e un nivel e un espacio de actividade como autónomo, a perda de autonomía, a desposesión, etcétera, etcétera. E iso é o que se trata de, entre todas e todos, ir construindo o instrumento alternativa que sirva para resolver, para darlle saída aos problemas da gran maioria social deste país, en clave da nosa propia identidade, por suposto, porque somos o que somos. Este é un país, este é un povo, temos unha lingua, temos unha historia, non podemos deixarnos alienar diso, porque senón, evidentemente, vannos exterminar con toda facilidade. Temos sentimento de identidade moi, moi fortemente arraizado. Incluso nos estudios sociolóxicos que se facían nos anos 60, por exemplo, cando se empezaba a analizar estas situacións, estas realidades no ámbito español, as conclusións que chegaba era que era o que tiñamos o sentimento de identidade máis arraigado, de forma distinta, por exemplo, os vascos, pero non menos arraigado. Que é o que non... A diferencia cal era? A conciencia, ou seña, a racionalización deso, de acordo? A racionalización mediante a cultura, digamos, a cultura social e política do que está a cultura política, non? É dicir, eu podo dicir, cando a mí me decía unha persona, eu son tan galego como usted, logo resultaba que había unha serie de cousas nas que realmente pois non se percibía moi ben que as súas posicións fosen congruentes co seu de tan galego, eu comprendía perfectamente que sentíase tan galego. E iso, incluso nas enquisas, logo puñase de manifesto. E houve un proceso de avance moi importante no plano de a traslación do que é o sentimento ao que é a conciencia, de acordo? Que son planos distintos, pero que o sentimento, o mundo do sensible e o mundo das emocións, o mundo dos valores estéticos, etc., eso é tan importante como o mundo do raciocinio, né? E incluso ten moito máis peso, é dicir, dende Freud sábese perfectamente, non? Que o subconsciente é moito máis de que parte da mente, do cerebro que funciona desa maneira. Ten unha enorme importancia. Que pasa? Que cando, por exemplo, os Murguía, di que nós temos unha historia, e non é a que se conta o que falan de Galicia na historia de España. Hai que ver cal é a nosa propia historia, de acordo? Bueno, pois eso o que fai é decir, bueno, entón nos temos a historia, non somos simplemente unha parte da historia de España. E o mellor resulta que a historia de Galiza, realmente a historia da Galiza, da sociedade, do povo, non a historia dos reis, estas historias, a historia de verdad, a historia social, a historia tal, pois resulta que é casi o contrario da historia de España, de acordo? Do que se historiaba como historia oficial. Bueno, ese é un paso. De acordo? Ou de pensar que cando falar galego, falar mal e falar español, falar ben, descubrir que, oiga, mire usted, o que pasa é que é un idioma que foi extirpado dos medios da escrita, dos documentos xurídicos, da administración, dende os finais do século XV, comezo do XVI, do que escribían os mosteiros e os XVI, etc. E, por tanto, convertirse simplemente nunha fala. E, además, resulta que no proceso de evolución, os grupos de arriba, as minorías e tal, pois, isto, pasáronse ao idioma do poder, e entón, pois claro, pois os señoritos falaban español e a xente do traballo, como decía Rosalía, que eran 85%, falaba galego e só sabía falar, non sabía. Cando Rosalía escribe Cantares Gallegos,
que ainda escribe gallegos e non galegos, fíxate. Cando escribe, cando publica en Zas Galegos, 1863, eu moitas veces teño pensado, de pero esta muller que escribe para, di ela, para os labregos, artesanos, mariñeros, tal, soa xente do traballo no meu país, é para quen quere escribir, é polo que escribe, por solidizarse coa xente de abaixo que fala o galego, está escribindo nun idioma que nun país onde o 80% da población é analfabeta, polo menos, naquela época, mediados do século XIX. E o 15-20% que está alfabetizado está alfabetizado en español, non sabe ler galego. E nin siquiera foron descubertos ainda os cancioneiros medievais. A descoberta dos cancioneiros medievais, dos cancioneiros de ayuda, dos cancioneiros de Vaticana, etc., etc., dos traves Michele, e son todos os, xa, as cantigas de escarnio, a primeira vez que se recopilan completas, fai nos Rodríguez La Paí edición que fai Galaxia en 1960 e tantos. Bueno, nada de eso existía. Entón, hai que ter un coraxe impresionante e unha capacidade de utopía impresionante para decir, vou escribir nun idioma, nun país que a xente a que eu quero dirixirme non está alfabetizado, e os que están alfabetizados están en español, non sabe, por eso poñen o xiz en vez de o xiz, o xota, etc., todas estas cousas, de acordo? Bueno, ese é un paso. A toma de conciencia, cando as irmandades da fala dan o paso de decir, son Galicia nación, somos nacionalistas, a primeira nacionalista é crear conciencia. Pero eso é importante para crear as referencias, o espello onde racionalizas e te descubres. Pero, o fundamental é si a xente galega se sinte galega ou non. E se sinte galega porque non polo marisco. Claro. Entón, ese sentimento moi forte. E o avance da toma de conciencia dase, por exemplo, as enquisas que se facían dende o ano 1980 ao 2000, era curiosísimo. Cando as enquisas que se facían dicindo isto, que se considera usted? Só galego, máis galego que español, galego e español conxuntamente, máis español que galego ou só español. A evolución dese espectro era impresionante. Era impresionante. Chegou un momento en que só español non chegaba ao 3%. E chegou un momento en que só galego pasaba do 15%. E que máis galego que español, máis que español sumado só galego e a galego e español eran 80%, 80 e tantos por cento. Eso non se daba a Cataluña, entre outras cousas, pola inmigración, Cataluña, de acordo? Que aquí non houve. Por tanto, non, eu coido que precisamente por eso o máis grave é cando se ataca o imaginario colectivo. Cando se ataca perversamente ao que son os elementos de identidade, que son sentidos, e que se está nun proceso de recuperación, de racionalización de eso, de a toma de conciencia. O que eu chamo a Galicia bífida, porque non é Galicia bilingüe, os que se inventaron esas cosas só para atacar o idioma, inventaron de que si o galego estaba oprimindo, todas estas historias, eso é absolutamente perverso porque fai daño, destrue nos puntos sensibles do que precisamente a configuración da maneira de entender de ser a túa identidade, aínda que neso non echames que es nacionalista, ni sentido, non fai falta. Ao bloque, cando chegamos a 400.000 votos, cando chegamos a segunda forza en votos de Galiza, no, entre os 97 e 2000, a miña experiencia, eu teño unha experiencia, claro, ainda agora a xente me aborda pola rúa, verdad? En as leiras ou nos peiraos, onde sexa, a xente, porque teño pelo inconfundible, bueno, este oveira, bueno. A xente que me abordaba, a xente que decía que estaba de acordo con nós, un porcentaxe cada vez máis elevado, era xente, primeiro, que dicía, eu non son nacionalista, pero a usted ou a ustedes apoios, porque defenden este país. Bueno, xa está. Yo non hablo bien gallego e prefiro non hablarle gallego porque non lo hablo bien. Pero yo os apoio. Bueno, xa aprenderá usted. Eso é o que se chama camiñar cara á hexemonía.
que non é ter a maioría dos votos, é ser a referencia respetada e considerada como referencia alén das fronteiras do espacio estricto. Vamos a ver, eu creo que hai un... Porque é unha dinámica moi complicada, non é... Ahora sempre dice, que iso é moi complexo, con iso xa contestaste, xa... É moi complexo, non se trata de decir que é moi complexo. Trátase de que, por unha banda, está a evolución dun proxecto político que nace no núcleo máis consciente, máis radical, no sentido propio da palabra, non de extremista, sino de radical, do nacionalismo contemporáneo, con un diseño moi aberto, que é o bloque de 1972, e que abre unha etapa porque é un diseño novo. É un diseño que pretende precisamente ser unha frente para unha maioría social, para o que se pode chamar en términos de linguaxe da esquerda, unha alianza de clases, alrededor de dous eixos. O avance na transformación social en positivo do país e o avance no proceso de autodeterminación, de, por tanto, de consecución do exercicio das nosas soberanía política como povo, es decir, de sermos un suxeto político igual a calquera outro, ¿verdad? Ben, que a base do federalismo en contraste co que é unha autonomía que é otorgada de arriba sempre. Bueno, moi ben. E ese proxecto, eu digo, sempre digo que no 82 na Asamblea de Riazor nace por unha banda un deseño, un proxecto, e por outra banda unha realidade que só é unha parte dese proxecto. Pero a práctica política que se fai con un sistema radicular moi extenso na sociedade, porque aínda que estuvésemos baixo mínimos en presencia política institucional, sempre Carlos Ruiz Rodríguez escribía artigo dicindo, veiras, tú tienes el reloj parado con el 1% e tienes Fene e Corcubión. O sea, como decía, pois vou me bañar a Corcubión, non hai problema. Claro, logo resulta que era Fene Corvión, despois non sei que, bueno. Pero había, en cambio, todo o que era a Comisión Labrego, o Sindicato Labrego, todo o que eran o tecido das asociacións culturais que se construíran entre os 60 e os 70, que aínda existían e estaban activas. Había o sindicato da ING, que aínda era ING, etc., que, e había logo todo un tecido das asociacións vicinais, todo o tecido asociativo que, por exemplo, volve a aparecer de súpeto cando Prestige, que dice, ah, en Galicia, no, estaba aí. Un detonante que de logo, brumba, esa se dice para arriba, como unha erupción. Bueno, pues todo eso estaba, e eso foi o que permitiu ir avanzando de abaixo a arriba, moi abertos, de maneira que se chega a que no plazo de menos de 10 anos intégranse esto, o que era afora, o MC e a Liga, MCG, comenzar pola esquerda. Intégrase o Partido Nacionalista Galego, digamos, pola dereita dese espectro, pero que non era dereita, porque estaba no centro liberal progresista. Bueno, esto, intégrase a esquerda galega da Camilo Nogueira, que non quixeran participar no proceso constituinte, tal era, pero que intégranse. Intégranse, parecía que éramos o Bloque e Esquerda Galega, Camilo Eveiras, eso, e resulta que veña esta, porque nos Camilo Eveiras, coño, empezaron a traballar xuntos na sociedade, en política, en 1963-64, en Vigo, que eu vivín 6 anos ali, para somos bellos conocidos. Bueno, e por outra banda, resulta que, aparte de integrarse eso, máis do 60% da xente que se afilia ao BNG e que entra de militar de BNG non está en ningún deses grupos, ni no PG, ni no Colectivo Socialista, ni no... Por lo tanto, funciona, no sentido de que a maior parte dos contingentes son de afiliación individual. E eso abre. Por lo tanto, eso vai. E hai unha cousa moi importante. Cando se esmendrella a coalición galega, nas eleccións do 89, a mitade, calculo eu, dos votantes de coalición galega, a que procedía da sintonía do galeguismo, non a que procedía do UCD, pasa a votar ao Bloque. Sei, non? Gracias a que o Bloque non estaba en plan de descalificalos,
Cando hai o goberno tripartito, eu modulo a miña posición. Para non, non fago o mesmo tipo de posición que Albor ou que aquel goberno de 9 meses que abortou finalmente de maneira Rajoy. Recordades, cando despois da operación de Barreiro poñen a Mariano Rajoy de vicepresidente, estas historias. Non, pasou a decir, un momento. E a consecuencia é que se abran e todo eso. Hasta que chega o momento que se cumpla aquilo que algúns din, que eu non creo, que el Bloque murió de éxito. Non. Hai un proceso, por unha banda, de esto, configuración de rixideces dun aparato, dunha profesionalización que se está dando en todas as forzas políticas, pero que no BNG non cedera. Segundo lugar, hai un grupo que ten unha concepción da organización política que é o que se chama ML, marxista-leninista, que aceptou esta regla de xogo aberta durante un período, pero cando veu que incluso se convertía o Bloque en alternativa de goberno da Xunta, dice, hai aquí ou controlamos ou senón isto vai sen nos das mans, de acordo? Chamas Unión do Pobo Galego. Bueno, e esas cousas conxugadamente deron lugar a que, por exemplo, pois, o espectro interno do BNG, que eran, o que dixen sempre, eran como unha serie de facciones de lecturas específicas de un proxecto común, foronse convertindo máis ben en lobbies internos polo reparto do poder interno. E iso é un proceso degenerativo como os que estamos, os cidadáns están denunciando nos partidos políticos convencionais. E foi pouco a pouco converténdose nunha plataforma dirixida por un partido que marcaba as pautas e controlaba as rendas como fora o vello BNPG. E entón, eso, claro, cando estás actuando así, tens que empezar a... eu decía, mira, en vez de ser un círculo con moitos segmentos, que son as distintas lecturas do proxecto común, empezou a ser un círculo con círculos concéntricos, que están o núcleo, los auténticos. Los auténticos, a interpretación auténtica das escrituras. De seguinte, os que comparten esa lectura, aínda que non son auténticos. Despois, o círculo un pouco máis de fora, os que, bueno, de todas maneiras, pois son razonablemente compañeros viestas. E logo, os que, oi, estes... son moi heterodoxos, calquer día, etc. Entón, claro, eso é terrorífico, pero eso pasa nas forzas políticas. O grave é que pasase o nacionalismo. Esas son algunhas respostas, pero non é a resposta, non teño a resposta que sintetice todo eso. Se a tivese, podería facer as cousas moito mellor do que as fago, que cometín cantidad de erros na miña vida. Bueno, eu creo que sí que é máis ben tempo de autoliberarnos da permanencia neste espacio recinto. Moitísimas gracias outra vez. Entón, imos cada quen a facer o que quiera, tomar un viño, ver o partido ou pasear. Gracias.